Esta mesma noite abríanse as inscricións da Simpson 10K. A proba que este ano chega á súa 10ª edición foi presentada esta mañá. A cita terá lugar o 19 de decembro, unha data que de seguro estará marcada en vermello para moitos corredores que ansiaban poder volver a competir con certa normalidade despois de máis dun ano de pandemia. Dende esta noite termina o estado de alarma sanitaria na nosa comunidade, o que nos vai a dar un respiro para poder organizar a carreira dunha maneira máis fácil e sostible, pero ainda así é moito máis complicado que anos anteriores polo feito que sabemos que o COVID está aí e vamos a ter que seguir tomando medidas para evitar estes contagios que ninguén quere e non queremos dar un paso atrás na recuperación. Empezamos con aquela carreira de case ainda non 500 inscritos, pouco a pouco, con moi poucos medios, daquela maneira empezamos con moita ilusión e agora vemos que é unha carreira pois xa consagrada, unha carreira grande, con xa unha carreira moi apetecible para todo tipo de corredores, que tamén é unha das señas de identidade desta carreira, non? Este ano, ademais, a carreira virá cargada con grandes novidades. Este ano, como novidade, xa que é o 10º aniversario, pareceu-nos boa idea que a previa carreira Simpson, que a carreira dos pequenos, se faga na vila de Portosín. Simpson darlle un pouquiño de notoriedade tamén á vila veciña. Tanto a carreira dos pequenos como a feira do corredor terá a cabo o día 18 en Portosín. Contando co montaxe que nos vai a facer ese día para aí, que vai a quedar super espectacular a carreira dos nenos, sobre todo as últimas categorías que van a ser nocturnas. Entón, eso non deixa de ser unha novedade, darlle un plus á carreira de nenos. Estamos traballando tamén en facer unha carreira inclusiva paralela á de nenos. Dende a organización quixeron agradecer tamén o apoio e colaboración de numerosas empresas, xa que sen a súa axuda sería casi imposible poder organizar unha proba desta magnitude. E para facer esta carreira temos que participar todos, non só o Concello de Portosón, o Concello de Portosón, os patrocinadores, a xente mesma, a Protección Civil, a Policía Local, a Guardia Civil, a xente que sabe que ese día non vai a querer salir á vía que vai a estar cortada, todos participan. As inscricións poderán realizarse a través de M-Sports ou na propia web oficial da carreira, www.simpson10k.com.